Ola, bonituras, son Mónica de Libros e Outros Contos e hoxe estou aquí para falarvos de a miña querida Rosalía de Castro. Esta carota, todo isto, é do Zoco. Se queredes ir ás súas páxinas, redes sociais e tal, podedeslle pedir unha copia desta carota que la mandan en PDF ou para colorear e mándamola porque son super xenerosas e xenerosos. Así que estou facendo cos meus alumnos e alumnas e se vos interesa xa sabedes. Bueno, aquí estou, rosaliada. Creo que hasta teño tazas de Rosalía por aquí. Como non vou falar eu da miña Rosalía de Castro, que este día 24 de febreiro é o día de Rosalía de Castro, e, bueno, eu sei que agora empeza a ser un pouco controvertida, ou será que últimamente só me chegan esas controversias a min, de xente que xa cree que se emprega un pouco a súa imaxe demasiado a lixeira, que o día de Rosalía ten que ser todos os días, xente que incluso pensa que non é nin tan feminista, nin tan galeguista como se intentan vender, e todo iso, bueno, seguramente cada unha teña a súa opinión, podedes ler, investigar, ter a vosa opinión, etc. Eu adoro a Rosalía de Castro. Tamén son moi consciente de que seguramente é máis a imaxe de Rosalía de Castro que nos venden últimamente, pois máis marketing, máis asociada pois ao galeguismo, ao galego, etc. Pero non me parece mal. É como o Día das Letras Galegas. Si, as letras galegas deberían ser todo ano, vale, pero se hai un día no que podemos festexalas, facer que sexan máis visibles, facer actos culturais alrededor delas, pois perfecto, pois igual o Día de Rosalía de Castro. Con respecto a si non era feminista, ou evidentemente se a comparas pois con Pardo Bazán, que falaba pois igual da folga de cigarreiras, que foi unha muller pois máis comprometida, máis... Pois podemos dicir que non, pero ainda así non esquezamos a época na que viviu Rosalía, que naquela época moi poucas mulleres se atrevían a escribir, moito menos a publicar, e a ter pois pensamento dunha sociedade patriarcal e machista, e ela decidiu publicar, escribir, dar a súa voz, e eu creo que niso sí que foi moi revolucionaria e axudou moito ao movimento feminista. Esta é a miña opinión. Igual que é verdade que hai moita xente pois, que intenta dicir que non era tan partidaria do galego, non esquezamos que Rosalía non vive na nosa época, nin viviu na nosa época. Viviu nunha época moi distinta, onde falar galego pois era só das clases máis pobres, a nivel intelectual non estaba ben visto, ninguén o facía, e ela, no medio de todo isto, decidiu publicar e escribir na súa lingua. Que despois empregase outra, bueno, cada un ten as súas circunstancias, non? O que despois, igual, por todos os sinsabores, acabase dicindo que se arrepentía de escribir cantares gallegos, bueno, é que se investigaran todas as nosas cartas persoais, whatsapps, etc., pois poucas creencias nos durarían ao 100%. Entón, por que amo a Rosalía? Eu amo a Rosalía, primeiramente, porque eu, inda que vai soar pedante e nena rara, que non o era, empecé a ler a Rosalía con 8 ou 9 anos. Meu pai tiña unha biblioteca inmensa onde nos deixaba pois, bixotar o que quixéramos, e a min sempre se me iban as mans para os libros así máis antigos ou tal. Pois será por un pouco esa rebeldía. Encontrei un de Rosalía e recordo que empecé a ler os típicos poemas de cantares gallegos, e igual como 8 ou 9 anos non entendía moi ben de que iban, pero sí que é verdade que me chegaban ao corazón, que era que como conectaba con esa melodía que ela quería contar, non? E creábanme emocións. Entón, dende sempre me gustou ler a Rosalía. Ai, estou moi mal sentada. E sempre que a leo, pois, faime feliz. É como que conectamos moito a nosa forma de ver e a nosa forma de sentir. Despois, tamén a verdade que me gusta moito por ser unha muller pioneira, por ser quen escribiu pois, un libro en galego cando ninguén máis o facía, é porque, aínda que se lle asocia esta imaxe de muller triste, melancólica, bueno, non esquezamos que a vida de Rosalía non foi nada fácil, vale? Tuvo unha vida con moitas contrariedades e moitos problemas,
Eu nos seus poemas hai poemas que me parecen que non son nada tristes, e que agochan unha muller valente e con ganas. Se queredes que vos recomende algo de Rosalía, aínda que eu creo que coñecemos todas a súa obra, pois está Rosalía feminista. Esta é unha obra de Xerais que a editou Elena González Fernández e, bueno, recolle os poemas de Rosalía explicando un pouco ese trasfondo feminista. Despois teño unha antoloxía de Rosalía de Castro, tamén de Xerais. Xuro-vos que Xerais non me paga nada, e máis pago eu comprando estas cousas. Despois teño de Galaxia esta Rosalía pequeniña que leva un CD de Uxía cantando por Rosalía. Pero vamos, coñecedes de sobra a obra da autora e podedes mirar en bibliotecas, etc., que estes días, ademais, seguramente estén moi expostos ao público. E para rematar, quero falarvos dos poemas de Rosalía musicados. Pois ten Carlos Núñez, Uxía, Luz Casal, pero a min o poema musicado que máis me gusta é de Guadi Galego, Te cinsoi a miña tea, por Dios, é unha maravilla. Vou intentar poñérvolo a ver se oídes algo. A ver. Por favor, é unha maravilla. Escoitadea, buscade en YouTube, no que sexa, escoitadea. E sen máis, quises alotes, vémonos pronto, comentádeme por aquí todo o que queirades, porque a mí falar xa vedes que me encanta, e nada, seguimos en contacto. Chao!